a todas e a todos. Partimos dun ano 2013 que demostra o fracaso das políticas económicas do Partido Popular, un fracaso estrepitoso que conseguiu que Galiza sexa un país máis pobre, un país con menos esperanza e un país con máis depresión. É o único que conseguiron as políticas do Partido Popular. En canto ao gran éxito da Consellería de Industria, o vemos reflexado en datos. Por exemplo, temos que no primer semestre do ano 2012 hubo 1.177 ERES en Galiza. No primeiro, no 2013, hubo 1.190. Mentres que en todo o ano 2011 hubo 1.436. É dicir, o primeiro semestre do ano 2013 prácticamente equipara a destrucción de emprego de todo o ano 2011. Ese é o gran éxito da Consellería de Industria. Pero ainda así, o Partido Popular insiste nas súas políticas austericidas e de fame, nas súas políticas de destrucción do tecido productivo e de destrucción de emprego. E nos deixan flores tan maravillosas como algúns exemplos que temos do gran éxito nas políticas industriales do Partido Popular. Podemos chamarlle Caramelo, Cementos Cosmos, Nova Galicia Banco, Atento, Tesolar, Conservas Cuca, Povisa, Pórtico, Alimentos Lácteos, Sargadelos, Freire Mar, Conservas Alonso, Traxa, Navantia, Auxiliares do Naval, Comercio Tradicional ou a propia Administración Pública, por poñer algúns exemplos da maravillosa política industrial do Partido Popular e da creación de emprego e de desenvolvo industrial que está favorecendo. Destrución de emprego, desprotección tras a finalización das prestacións por desemprego, algo que parece que o Partido Popular non ten en conta. E por riba, a min o que me subleva como persona e como ser humano e que ainda por riba se rían, se regodeen e nieguen a fame deste país e a fame de moitos nenos e nenas deste país. Non é unha coña. Se os pais non teñen traballo, se se lles acabou a prestación por desemprego, de que se creen vostedes que viven esas familias? Da miseria. Da miseria. E son tan incapaces de sentir empatía, son tan nulos emocionalmente para o colectivo que son incapaces de entender o que está pasando o povo galego. E todo isto, como pretenden vostedes solucionarlo? Con represión. Represión e máis represión. Policía, impedimento para asistir aos plenos, que os traballadores non se acerquen aos cargos políticos, non se lles pode insultar, cuidado con faltarlle a España, todo represión. A min cada vez a política do Partido Popular me recorda máis os anos da miña infancia, aqueles anos do final do franquismo, donde todo era pecado e donde todo estaba prohibido. Donde as mulleres éramos puros sacos para ter fillos e en todo caso darlle satisfacción aos homens, que era a nosa obligación, e a esas políticas e a esa sociedade quere volver o Partido Popular. Os orzamentos do ano 2014 que proponga a Consellería de Industria protexen os intereses das grandes fortunas, protexen os lobbies da enerxía e as grandes cadeas comerciais. Favorecen a creación de emprego precario a través da instalación de empresas foráneas que buscan un país con baixos salarios, unha fiscalidade favorable, un nivel impositivo moi baixo para as grandes fortunas, os beneficios empresariais e unha administración relaxada respecto á protección do medio ambiente. Non se reflicte nos orzamentos ninguna outra aposta. Non hai ninguna aposta ni polo comercio local de proximidade, polas fórmulas de economía social, pola igualdade, desenrolar novos sectores productivos, polo sector naval, polas PEMES, pola investigación, pola mocedade, polas enerxías renovables, pola conserva. Non hai nada. En esos orzamentos non hai nada. Simplemente son nulos, é pura propaganda que non vale para nada máis que para mañá ter unha noticia na prensa de que o Partido Popular aprobou os orzamentos da miseria. Exemplo do que estou dicindo é que neses orzamentos inclúen as cadeas comerciais no comercio retallista de proximidade, o que indica a total desconexión coa realidade territorial, social e cultural
de Galicia que tengo Partido Popular, tal como quedó reflectido na Lei 1/2013 de horarios comerciales. O Partido Popular só protexe os intereses das grandes cadeas comerciales, abandonando a protección do comercio tradicional galego. O 80% dos orzamentos en enerxía son para beneficio exclusivo de gas natural Unión Fenosa, a gran beneficiaria do Partido Popular. Algún día saberemos, seguramente a través dun xulgado, que se trae gas natural Unión Fenosa co Partido Popular para que as políticas do Partido Popular sean tan benéficas con esta empresa. Os orzamentos de minería lle entregan a Cámara Oficial de Minería toda a responsabilidade para que sea a Cámara Oficial de Minería que diseñe e dirixa a política mineira galega. Pero ademais, fala de minería ecolóxica. Supoño que cando fala de minería ecolóxica, o Partido Popular está acordándose de Corcoesto, ou está acordándose da Serra da Groba, ou se está acordando de tantas minas que destruen o noso país e que non van a deixar nada máis que destrución cando terminen o seu traballo. Porque non hai unha minería ecolóxica, é un término que se inventou o Partido Popular, un término antagónico. Pode haber minería necesaria, pode haber minería non contaminante, que é a que defende a Alternativa Galega de Esquerda, pero desde logo non hai unha minería ecolóxica, porque a minería racha a terra e arranca a terra cousas que se necesitan. E o ouro non é necesario. Podemos vivir sin joias. A cantidade de ouro necesario realmente para cousas importantes non fai necesario esquilmar a nosa terra e contaminar o noso país. Ademais, reflicte un total abandono do sector naval e, desde logo, que hai unha decisión firmemente tomada polo Partido Popular que é a non construcción do dique flotante de Ferrol. Vostedes xa decidiron que Ferrol se convirta nun deserto de edificios sin xente. Ferrol desaparece polas políticas do Partido Popular que os deixa esmorecer e morrer sin facer nada. En canto ao IGAPE, unha reducción no seu orzamento de prácticamente o 40%, que xa viña reducido, e que dedica todo o seu orzamento a desenrolar a Lei de Emprendemento, potenciando o traballo autónomo e a cooperación entre empresas xa consolidadas para a internacionalización, pero que esquece totalmente as fórmulas de economía social, as necesidades das pemes e o sector naval. Realmente vostedes se dedican única e exclusivamente a apoiar a grandes empresas e a crear unha economía basada en autónomos. Non hai ningún país que realmente sea capaz de crear unha economía sostible e de crear riqueza a base de autónomos. E é o que vostedes están potenciando, que todo o mundo se monte su quiosco. E vamos a ter o país dos quioscos. Agora non tendremos ninguna empresa que sea realmente competitiva. En cantos clústeres territoriais de Ferrol, Costa da Morte, Ourense e Lugo, se nomean, non hai nada. Non se sabe que o que hai en cada plan, polo que se aposta en cada plan, non están dotados orzamentariamente. Polo tanto, máis propaganda sin ni siquiera unha sola idea. E que non hai ni unha sola idea para ningún destes plans reflectidos nos orzamentos. Valeiro, propaganda. O que me parece tremendo, porque se facer propaganda en Ferrol con a situación que a me parece hasta cruel, realmente cruel. O Minera, como decíamos, 80% do seu orzamento se dedica a dúas accións: fomentar a distribución de gas natural e a mellora do alumeado nos concellos e polígonos industriais, es decir, o 80% do orzamento para gas natural Unión Fenosa, mentres que as enerxías renovables, que en teoría, solo na teoría, como sempre na propaganda, o Partido Popular di que vai a ser a súa aposta, lle dedica o 0,20% do orzamento frente ao 80% de gas natural Unión Fenosa. Si falamos da Axencia Galega de Innovación, eso xa é para chorar. É tremendo. Como un partido pode decir, o partido do goberno, que as universidades deixen de investigar, se lle retira todo o apoio a universidades para aumentar o apoio a investigación privada? Pretenden vostedes privatizar a investigación. Eso que pretenden con estes orzamentos. Cando temos claro que
No vaya a ser a empresa privada que pule por a investigación, sino o fai a propia administración, intentando despois apoyar as empresas para que innoven en base a esa investigación. Pero evidentemente, se todos os nosos investigadores teñen que emigrar, non sei que vai a quedar para investigar neste país. As emendas da alternativa galega pretenden paliar no que se pode estas políticas destructivas do PP, no que se pode, porque podemos moi pouco, estamos nas emendas parciais, é dicir, temos un corsé que prácticamente non permite mover nada. Por eso, por encima, parece inaudito que o Partido Popular vene aquí a regocijarse das emendas da oposición que se quitan da lá que non hai máis remedio, porque se os orzamentos xa son tremendamente malos, realmente nulos, realmente parece mentira que un goberno poda presentar isto, variar dentro dese corsé pois é moi difícil, porque toda a política que ADE faría é totalmente contraria aos orzamentos que se nos presentan. Pero nos pretendemos dedicar, por exemplo, retirar partidas de gas natural fenosa para dedicar as enerxías renovables, 5 millóns, por exemplo, para alumerado público con enerxías renovables nos concellos. Existen xa en Galicia moi boas experiencias de alumerado público con enerxías renovables, que o Partido Popular intentou e vetou por todas as vías que pudo e en este momento está paralizado. 1 millón de euros para un plan de implantación de enerxías renovables nas empresas. 3 millóns de euros para un plan de autosuficiencia enerxética nas explotacións agrogardeiras. 12 millóns de euros para as fórmulas de economía social, porque é a única forma realmente de crear emprego, porque as fórmulas de economía social non buscan esos grandes beneficios empresariais por encima de todo. As empresas están dispostas a pechar para si non teñen os beneficios que queren obter, mentras que as fórmulas de economía social son as que mellor garanten o mantenimento da actividade e do emprego, ademais creando emprego de calidade. 1 millón de euros para innovación nas PEMES, porque sí é certo que necesitan apoio para innovar. Outro, tamén hai unha partida para apoios emprendedores, para a cooperación empresarial. Hai 5 millóns de euros de apoio ao sector naval, totalmente esquecido polo Partido Popular, cando o sector naval é un sector estratégico, temos dito aquí máis unha vez nos debates, o Partido Popular así o recoñece, pero despois non o dota para nada. O dique flotante de Ferrol, outra ou máis, dedicamos unha partida, pedimos unha partida importante de 20 millóns, unha demostración de que realmente o Partido Popular está disposto a construir o dique flotante, a defender o dique flotante de Ferrol e non a ir o Senado do Estado a votar en contra do dique flotante de Ferrol, porque non pode ser. Por sorte, hoxe en día nos podemos enterar do que vota o Partido Popular en Madrid, contrariamente ao que vota o Partido Popular en Galiza. Póñanse de acordo, porque vostedes sí teñen un problema bastante serio de comunicación interna no Partido Popular. Temos unha partida que en comisión o Partido Popular non se negou a aceptar, pero que tampouco votou a favor. É unha partida que nos pedimos expresamente ao Partido Popular que, por favor, vote a favor desa partida. A Unión Fenosa non lle vai a pasar nada se lle retiramos 1 millón de euros. E ese 1 millón de euros se dedica a garantir o pago das facturas da enerxía das familias que non poden asumilo, para que podan, polo menos, ter electricidade, para que podan ter calefacción, para que podan cociñar, para que podan ter un frigorífico que funcione, nos evitaremos moitos gastos de intoxicacións, gastos de enfermedades e garantiremos unha mínima calidade de vida para as persoas e para as familias máis desfavorecidas e consideramos que esa debe de ser unha aposta de todo o Parlamento e pedimos ao Partido Popular que polo menos nesa partida vote a favor por pura humanidade e por puro sentido da decencia política. Nada máis.